Atención, vai de baile. Prepárense. Xa está a decisión tomada. Xa deliberaron. Pois ala, se está tomada a decisión, digámosla. E xa está. Bueno, hoxe o portavoz do xurado é Carlos José. Contanos, Carlos José, como fixeron as nosas parellas. Bueno, boas noites, saudar aos bailadores da Telleira que debutan con nós. E, bueno, comentar que no vosso debut analizamos que sodes unha parella con moita técnica e coñecementos. Pero ollo co directo, porque houbo falliños ben recuperados, pero falliños en sí. O vosso semblante por eso non mudou. O sorriso se mantivo aí hasta o final. Bueno, e agradecer a Susana que baile como as señoras de Algundía, con zapatos de tacón. Eu as señoras, cando fomos por aí de recollida, a ningunha vin con zapatillas de casa e menos con tenis, non? E todos levaban un puntiño de tacón, non? E Susana tamén o leva. Dalle un toque de glamour o baile. No. Bueno, non son nadie aquí para falar, pero a min gustoume ver os pés dun rapaz con zapatillas destas feitas en China do ano 2008 e uns zapatos como os que bailaban cas nosas avós. A mí o que me gustou foi eso. Eu creo que foi a primeira vez que vi unha rapaza ao baile con tacón. Bueno, estuvo moi ben. Creo que sí. Bueno, vamos ca valoracións, que a ver que fago pintando aquí nada. Continuamos co Chapeludos, a parella xa veterán. Dicirvos a vos que os falliños non se deben ver na cara. Isaac costoulle un pouquiño mudala. Compensou bastante a ledicia de Leticia. Os fallos de ritmo e enganches, cando a dificultade alta de interpretación, pois son bastante admisibles. Pero bueno, olliño con esas cousas. Hai que ter un pouquiño de ánimo cando estás bailando para o público. Moi ben. Ide anotando, Chapeludos. Seguimos? Ou está todo feito? E damos a valoración? Bueno, no agarrado, ben, agarrado. Comentar que o agarrado, pois, un paso doble, moi ben bailado. Normalmente cando máis se soltan as parellas, e cando son parellas que saben bailar e que levan tempo bailando, pois moito máis, non? Hai un relaxo e un acercamento positivo. Acercamento positivo. Un relaxo, acercamento positivo. Bueno, moi propio do baile. Moi ben, valoración, por tanto, final do xurado. Atención. Pois gustaríanos que volveran a semana que ven a pelexarse aquí as dúas parellas. ¡Empate! ¡Empate técnico! Bueno, atención, felicidades as dúas. Anuncio, acabamos de decir polo pinganillo.